neste parnaso de especialistas que temos aquí hoxe o noso querido profesor don Xesús Alonso Montero, presidente da Real Academia Galega, Víctor Freixanes, tamén a Ramón, a Débora, a todos os que nos acompañades, Camilo Valdeorras, a todos que ides intervir ademais nestas xornadas, porque empezamos a rematar o ano de Florencio Delgado Borgerán, un ano que estivo cheo de actividades que nos trouxo a comarca de Valdeorras unha e mil veces actividades, exposicións, e que, como era de esperar, despois de tanto tempo, pois deulle á figura de Florencio Delgado Borgerán esa presenza, esa prestancia que moitos sabíamos que tiña que ter, pero quizáis na sociedade galega no seu conxunto non se conseguise máis que dedicado ao Día das Letras Galegas, como moi acertadamente fixo a Real Academia Galega. Van ser os especialistas que tomen agora, que collan a palabra durante estes 3 días, e de ter a oportunidade tamén de aprofundar e de estudar moito